facer valer. O goberno actual que, reivindicando o desarrollo da estrada, reivindicando os dereitos fundamentais dos veciños a despegar económicamente, reivindicando iso, plantexou un contencioso contra a Xunta por ternos bloqueado o plan xeral, por nin siquiera, non ternos bloqueado, nin siquiera atendelo, nin siquiera mirarlo, nin siquiera valorar o que os veciños e as veciñas miraron, alegaron, e presentamos e se aprobou e se lles enviou varias veces. E decían, desde ese grupo que o ten bloqueado, que instou a Xunta a que bloquease, dicían, non é que o teñamos bloqueado, en Lugo hai un goberno socialista e teñen plan xeral. E eu digo, é certo, en Lugo fai 15 días que teñen o plan xeral aprobado, porque hai un grupo do Partido Popular, hai un concelleiro do Partido Popular que é portavoz, que se presenta no Partido Popular de Lugo, que considerou, e así o manifestou, que desde logo os intereses dos veciños deben ir máis alá do partidismo. Vamos a sair da crise xuntos. Vamos a sair da crise como fixemos todo en España, unidos, axustando o que teñamos que axustar, pero sin deixar a ninguén tirado no camiño. E iso é o que se está facendo en moitos concellos socialistas, que gracias a eles podemos facer un frente común frente a esas políticas de dereitas que estamos xa a vivir en Galicia. Hoxe, como ben sabedes, é o Día das Letras Galegas. Para moitas galegas e galegos é un día importante. É un día noso. É un día onde recordamos a obra de un poeta maravilloso que morreu logo, de Lois Pereira. E sabedes cal ten sido a proposta do Partido Popular de Galicia para este día? Poñer os topónimos en castelán. É dicir, que o pobo do lado chamaríase La Horca del Rei, en lugar de Forcarei. Sorprendente. E se baixamos un pouco, teríamos ao outro lado Aguas Calientes de los Reyes. Non está mal, todo. E polo outro lado, Castañitos de los Montes. Fantástico. Como se lle pode ocurrir a alguén facer esa proposta? E non digo nada á estrada. Sería la carretera. E tamén esta legislatura foi unha legislatura na que se fixeron moitas obras públicas. E ademais se fixeron esas obras públicas ca mesma filosofía. Se fixeron obras públicas en todas as parroquias, en todas. Se fixeron obras públicas para todos os veciños, sin discriminación de ningún tipo. Siempre, como tamén dixemos, fai 4 anos, potenciando o rural, mellorando a calidade de vida dos veciños do rural para que pudera equipararse a dos veciños que viven no casco urbano. E fixemos obras de saneamento, abastecementos, alumbrados, melloras de camiños, centros sociales, máis de 20 centros sociales en 4 anos, porque habíamos dito na pasada campaña que queríamos un local social digno para cada parroquia. E xa quedan moi poucas parroquias sin locales dignos. E levamos a cultura ao rural, como habíamos prometido. E levamos os servicios sociales ao rural, como habíamos prometido. Hoxe, leeríades todos a prensa na primeira páxina, que é o de Galicia, sale un pequeno anuncio do candidato da oposición que di algo que eu non oíra en política na miña vida, que ven a dicir: pídolle aos estradenses unha oportunidade. Pero vamos a ver. A oportunidade pídolle a sus suplentes ao entrenador. Pero como un candidato político se atreve a decir, pedindo clemencia, que quere unha oportunidade? Pero unha oportunidade para qué? A oportunidade xa ten a oportunidade de traballar pola estrada.